hoxe que vin nun día bastante raro hoxe a Rianxo para ver a ría e para ver a Barbanza, porque entre estas luces e estas sombras parece que ten algo así como o misterio dos arquivos do Trasno de Rafael Dieste, hoxe a ría. E que milagro estar hoxe por aquí, en realidad mitad de semana e no medio do curso sin acabar. Bueno, pois sí, porque un ten, claro, necesidades tamén anguriosas a veces, as vivencias están aquí as raíces e hai que volver á terra, ao mar e á ría. Xa dicía o poeta, o noso cheriño, polo mar ven, que en flores de amor ten, pois virá asados, e non virá Rianxe, algo así como ir a Santiago e non ir a Padrón, non se fai romería, claro. E despois sabes que hai un motivo tamén fundamental, que é aproveitar pois as horas de vagar, os intres de vagar, pois para entrar un pouquiño na temática isto dos pazos, da historia de Rianxo, que traigo en temán, como ti sabes, non? Entón, pois, daquela hai que aproveitar os momentos libres para poder facer algo e ir a eses lugares onde hai algo de interés. Teño entendido que o Pazo dos Torrados é o máis antigo deste municipio de Rianxo. Pois sí, o Pazo de Asadelos, da liñaxe dos Torrado Mariño, pois é un dos pazos máis antergos de toda a bisbarra rianxeira. Pódese situar pois alá a derradeiros do século XV ou a principios do XVI, e ten a particularidade que sempre estivo nas mans dos Torrado Mariño. Por outra parte, é un lugar para min de moita fascinación, de moito engado, porque teño vivencias xa dende pequeno daquele lugar de ensoñación, de misterio, daquelas murallas tan longas, daquela chaminea tan grande, enorme, para que me parecía a min unha cousa monumental xa de pequeno. Agora, pois sígueme interesando naturalmente asados, que sabes que vivo ali, a carón do Pazo, e sígueme interesando, ademais desas razóns que ainda teño tamén, eses recordos gratos da infancia, sígueme interesando tamén pola parte artística, pola parte monumental e pola parte histórica. Por eso teño que volver a asados a cada intre.
aproximadamente pode salir bastante, sobre 5 millóns ou aproximadamente uns 5 e medio, así. Hola, que tal? Hola, que tal? Hombre. Que tal? Que che trouxo por aquí? Que facedes, logo? Pois Pois estamos aquí tratando da reparación do techo de aquí da casa, a ver se damos unha pequena restauración e sobre todo o tellado, a ver canto se impón. Canto crees ti que podrá... Pois isto, eu, a min, desde logo visto todo eso aí por adentro, eso aproximadamente uns 5 millóns de pesetas por aí. Andará a cousa, eso. Está ben. Bueno, podo pasar a mirada? Sí, como non, pasa para dentro. Bueno, vamos a ver se... Entón, como queda. pois a ver, eso teredes que decidir. ¡Válgame el cerrado! E logo vos sabedes quen eran os Torrado? Sí, eran os donos desta casa, que tiñan unha grande cadena, e cando a xente fuxía, agachábanse aquí e dicían «Válgame os torrado!» e xa estaban salvados. Válgame los Torrados.
escritores de castelán? Sí, mira, non están todos rianxeiros. Hola, que tal? Mira, tes algún libro sobre a vida de Castelao? É que a mestre non nos facer un traballo. Naquele estante ali, todos rianxeiros. Eu tamén quería un libro de Castelao para unha obra de teatro. Os vellos non deben de enamorarse. Naquele estante. Pois na escola a mestra díxenos que fixéramos un traballo sobre costumbrismo e crítica social na obra de Castelao. Ali, naquele estante da lado. Hola, bons días. Hola, bons días, que tal? Moi ocupado logo aquí cos libros. Sí, traballo hai, pero vamos tirando. Que che trae por aquí logo? Dime, que queres? Pois nada, como hoxe estou por aquí, interesábame repasar os escudos de Rianxo, de Bouzabrei e máis de Castelao, que foron publicados en nós, supoño que os teredes. Sí, home, mira, aquí precisamente temos o facsímil de nós. Para hecho de buscar esta biblioteca, ainda que de un puebliño, está moi ben, está bastante ben. Se quixeran outros municipios ter algunha como esta, sabes, estamos a ver se conseguimos aquí unha biblioteca especializada en Castelao, en autores rianxeiros, pero pouco a pouco, con traballo, iremos conseguindo. Sí, aquí están. E logo ti non recoñeces algún destes escudos. Home, así de golpe, pois non, é verdad que non. Mira, repara ben. Ves, este, o 1, o 2 e o 3, pois corresponden ao Pazo de Martelo, onde estamos agora, e das familias dos Chariños, os Saldaos e os Soutomaiores, así blasonaban eles. Pero hoxe o que me interesaba máis que nada eran os torrados mariños da Casa Solar de Asadelos. Aquí andan os torrados mariños, ves? A sirena, e logo os castelos, as torres e as cunchas de Vieira. Estes son os torrados. O que é increíble a cantidad de escudos que hai por aquí en Rianxo. Hai unha chea deles, por calquer rúa que vayas, calquera casa, topas 2, 3... Como se lle daría a Castelao por facer un estudio sobre os escudos de aquí? Porque son unhas 30 e tantas as labras heráldicas que tivo o Rianxo, e que hoxe se conservan en gran parte. E, en principio, claro, chama algo a atención que un pobo, unha vila, un concello como Rianxo, que de reducidas dimensións, pois teña tantos escudos, que tivera tantos pazos, tantas casas solariegas importantes. Pero, claro, a razón é de que ata o século XVIII ou XIX, máis ben, digamos o XIX, claro, Rianxo tiña unha xurisdicción moi grande, que abarcaba, pois, parte de Boiro, parte de Lousame, e parte do concello tamén de Dodo, hasta Taleiño. Entón, esa é a razón de que pois houbera aquí tantos señores fidalgos e tivera tanta riqueza, tanta prosperidade en aquel tempo.
co seu chan de carabeles, co seus altos piñeirales, nos que xilgaros e melros teñen o niño agachado, coas súas hortas frólidas, cos seus albres enramados, cos seus alcipretes longos e o melancónico sario, onde as nais choran os fillos que eu nunca visto marcharon, onde nacen a cotío, erviñas nas ervas cantos, e nos cantares sospiros para Rianxo. Erviñas, erviñas, ervas, erviñas que eu quero tanto, onde por debaixo delas, que pena estar por debaixo. Algún prove se enterrou naquelas mañáns de maio, cando de rosiñas cheo, outros tempos se deixaron. Hai penas con alegrías, Campo Santo, Campo Santo. E das ridentes pradeiras e dos vales agachados, e das musas dos teus fillos, os alaios van voando, como unha folliña seca os aires os van levando, por entre os loureiros longos, por entre os verdes cercados, por entre os pinos de Isorna, por entre as rosas de asados, por entre os regos de leiro e as carballeiras do araño, pradeiras verdes, pradeiras de Taragoña e Rianxo. Que doces son os teus aires, que meigos os teus cantares. Ois, desde que cheguei a Rianxo, o tempo non me cundeu nada para o traballo. Paseino visitando vellos amigos e rememorando vellas historias. Estive no Pazo dos Torrados e mirei o santo San Antoniño de Pedra, aquel que estivera xa fai anos no portal da finca de meus pais. E cando reclamaron os señores do Pazo, pois quedaron todos aflixidos, miña nai chorando, toda triste. Entón agora é un acto de desagravio, vou a poñer outra imaxe no mesmo sitio, claro. O que é impresionante é que esta cantidad de pazos tan extraordinarios que hubo e que tuveron un momento tan importante están en un máis absoluto abandono, ¿no? Como son o dos Torrado de Asados, os de Ocalote de Araño o de Brión. Claro, porque son outros tempos, cambiou a sociedade, claro, pasaron moitos séculos, entón se non se reformaron e transformaron, pois claro, veu tamén o asunto da redención dos foros, o éxodo da clase fidalga da cidade, entón iso fastidiounos moito. Bueno, o que sí está claro é que, a pesar do pequena que é a vila de Rianxo, no tema das letras, dos grandes escritores, sí que temos un bo conxunto deles, ¿no? Iniciando con Paio Gómez Charino, Manuel Antonio, Diestes, Castelao. Sí, aí sí que hai unha boa representación, aí hai todo un triple de ases, como son Castelao, Manuel Antonio e Diestes, entre outros. De feito, o Concello de Rianxo pois encargoume unha actuación nunha ofrenda floral que se vai a facer diante do busto de Castelao na Ribeira. Pois mira, aí xa teño xa un chollo máis por facer. Moi ben. Chegado o momento final da miña intervención, permitídeme que me poña un tanto sentimental. Vexo chegar a Castelao en olor de multitudes polo mar que cantara Paio Gómez e Manuel Antonio. Pero deixemos falar ao noso personaxe. Cando se proclamou a República, lanceime á política e saín diputado das Constituíntes. O azougamento non me deixaba camiñar. E se sodes sentimentais, comprenderedes a miña emoción, porque a vila natal non é como a todas as vilas. Memoria de Castelao. O seu nome máxico, escintelante, está escrito nos barcos, na rúa, na praza, na ribeira.
Chegado o momento final da miña intervención, permitídeme que me poña un tanto sentimental. Vexo chegar a Castelao en olor de multitudes polo mar que cantara Paio Gómez e Manuel Antonio. Pero deixemos falar ao noso personaxe. Cando se proclamou a República, lanceime á política e saín diputado das Constituíntes. O azougamento non me deixaba camiñar. E se sodes sentimentais, comprenderedes a miña emoción, porque a vila natal non é como a todas as vilas. Agora recuperamos a memoria de Castelao. O seu nome máxico e cintelante está escrito nos barcos, na rúa, na praza, na ribeira, nas tascas, na biblioteca, no colexio dos nenos, en todos os lugares onde hai vida, loita e ansias de porvir. Vamos a ver, muller, ti que pasa aquí? Ti conoces este home? Pois sí, naceu aquí e ten moitas obras e moitos cuadros. Por aquí vi moitos. Pero ti dicho algo dele? Pois... non. Temos que falarte mejor.